Neste vídeo verás como modificar fora de liña recursos educativos do repositorio Creagal. Esta opción permitiráche facer cambios para logo incorporar os recursos na túa aula virtual no formato que elixas ao exportar. Navegando polo repositorio Creagal atopará recursos educativos abertos con situacións de aprendizaxe innovadoras, organizadas por idioma, etapas educativas e materias. Unha vez atopes un recurso que che interese, poderás visualizalo directamente antes de leválo á túa aula. Se xa tes o recurso ideal para as túas clases e queres modificalo fora de liña, podes descargar o editable de dúas formas. Desde a páxina do repositorio, descarga o ficheiro .elp. Desde o propio recurso, no apartado Créditos e descarga. Para poder editar os recursos, precisas o programa Xlearning. Os equipos con maqueta Valar xa teñen este programa instalado, aínda que debes ter en conta que a versión do programa varía segundo a versión da maqueta. Os recursos Creagal son modificables coas versións 2 e 3 de Xlearning, aínda que, no proxecto, a día de hoxe, recomendamos facelo coa versión 2.9. Para descargar a versión 2.9 de Xlearning, debes ir á páxina oficial. No apartado Descargas, selecciona versións anteriores e busca a derradeira versión 2.9 para o teu sistema operativo. Xlearning execútase sempre nun navegador. É moi flexible, sinxelo e intuitivo. Abre o recurso con Xlearning. Aplica o estilo Creagal con fases se non estivera aplicado. Podes editar contido, eliminalo ou engadirno. Unha vez feitos cambios, podes guardalo en extensión editable.elp, pero para levalo á túa aula virtual precisas exportalo en formatos SCORM ou sitio web. Noutro vídeo contámosche como incorporar estos formatos nunha aula virtual. Xa coñeces o xeito de editar fora de liña os recursos do repositorio de contidos Creagal. Continúa explorando o repositorio e descubrindo novas situacións de aprendizaxe innovadoras. Grazas pola túa atención. Ata a próxima.